Ola, eu son Paula e hoxe vouvos falar da Balada dos unicornios. Este libro trata sobre unha nena chamada Ágata, o seu compañeiro robot chamado Tic-Tac e o seu amigo chamado León. León tiña moita maxia, pero iso gustáballe moito a Cornelia. Cornelia queríalle quitar toda esa maxia. Ágata, ao enterarse diso, foi onde León. León explicoulle todo e Ágata quixo ir viaxar para axudar a León. León díxolle a Ágata que levara a seu irmán Nuno, que el tamén podía correr peligro, e así foi. Ágata foi por Nuno e foron axudar a León, Ágata, Tic-Tac e Nuno. Se queres saber que pasa con Nuno, Ágata, León, Tic-Tac, se León sálvase, que pasa con Cornelia e todo iso, terás que ler o libro. A miña persoaxe favorito era Tic-Tac, porque a pesar de todo seguía con Ágata. A pesar de ser un robot que podía facer o que el quixese, seguía con Ágata, axudándoa e queréndoa. Gañou o premio Fervenzas Literarias ao mellor libro de literatura infantil no 2016 con Esmeraldiña, a pequena fantasma. Gañou o premio Merlín de literatura infantil e ademais gañou o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil con Escarlatina, la cocinera cadáver. Ademais gañou o Premio Lanzarillo no 2017 pola novela A balada dos unicornios, outro motivo máis polo que deberedes ler este libro. Este libro recoméndovolo moito ler, é moi bonito e ademais moi misterioso, ten moitas aventuras e moitos misterios por dentro. Eu recoméndovolo.